A Garda Civil contará con novas instalacións en Cambados. A súa construción converteuse en algo prioritario para o Ministerio do Interior, despois de que se detectaran problemas no actual que obrigan ao seu desaloxo. Cambados contará con un nuevo cuartel que se edificará en el mismo solar del actual y que pasa a ser prioritario, con una inversión de 6 millones de euros y con una capacidad futura para acoger a cerca de 100 efectivos entre los servicios de intervención de armas, SEPRONA, violencia de género o Policía Judicial, entre outros. Foron unhas obras de mellora financiadas pola Deputación de Pontevedras que fixeron saltar a voz de alarma. Detectáronse problemas estruturais que foron comunicados á subdelegación do Goberno. La subdelegación del Gobierno los puso en conocimiento de la Guardia Civil y los servicios centrales de la Guardia Civil realizaron su inspección técnica y concluyeron efectivamente que era recomendable el desalojo de las dependencias de la Guardia Civil. O novo cuartel permitirá pasar dos 38 efectivos actuais aos 100 previstos nun futuro. Tamén contará con máis servizos e máis vivendas para as familias dos axentes que se queiran instalar no inmoble. A previsión é que as obras comecen no 2021. Mentres, o Concello cederá á Garda Civil mediante un convenio ao Centro Sociocultural da Merced. Que as instalacións xa foron visitadas por diversas persoas, non, para ver que tipo de adecuacións serían posibles. Nun principio non hai que facer obras, posto que ali está todo separado xa en despachos. Iremos a mirar agora de maneira máis pormenorizada si é necesario facer algún tipo de subdivisión dentro das que xa hai. Entonces, mientras tanto, pues estaremos en esta dependencia que nos cede el Concello y podemos estar hablando de 3 años y pico, 4 años. Está previsto que os axentes se trasladen a esta nova ubicación antes de finais deste ano, ocupando as primeiras, segunda e terceira plantas. A OMIX reubicarase no Pazo Torrado, na zona que ocupaba a Asociación Plácido Castro, mentres que o animador deportivo trasladarase ao Pabillón do Pombal. Pola súa banda, a Asociación de Xubilados e as clases de judo e taekwondo poderán manterse na planta baixa da Merced.